A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Bueno, agora mesmo estamos nunha época intensa de tarefas de poda, principalmente. Sí que é verdad que tuvemos un inverno, bueno, pois un pouco desapacible, sobre todo o mes de novembro, que non nos permitiu adiantar apenas traballo. Tuvemos moitísimas precipitacións e tamén dificultou moito o avance nos traballos. Decembro, bueno, foi algo mellor que novembro, pero aínda tamén non foi moi favorable, e agora estamos en plenas tarefas, non? A semana pasada tuvemos unha semana estupenda para aproveitar tamén. Esta semana, bueno, xa se prevía que íbamos a ter que un pouco parar tamén con estes traballos, e agora parece que a finales desta semana xa nos dan melloría, co cal, bueno, pois estamos, como digo, intensificando esos traballos de poda principalmente. Sempre advertimos que hai que prestar especial atención, sobre todo pensando un poquinho nas enfermedades de madeira, na parte preventiva, non? No manexo, para a prevención desas enfermedades de madeira, intentar evitar podar con chovendo, non? Eso sí que pode sumar un pouco a maior ou menor incidencia da enfermedade, non? Pero, bueno, de algún xeito, bueno, pues xa normalmente xa non se fai, non se suele podar, co cal pues non teríamos ese problema. E agora, bueno, pues tamén empezar a pensar un pouquiño no tema de planificar abonados, en aquelas parcelas onde é necesario, estamos tamén, bueno, pues facendo moito muestreo de suelo, e sobre todo, bueno, no noso caso particular tamén se aproveita moito para o tema de formación. Aí sí que é unha época, bueno, en período de parada vegetativa, pues aproveitamos para facer outras cousiñas que non nos permiten durante o resto da campaña e, bueno, insistimos moitísimo nesa parte que tamén é importantísima. Nos notamos, non vou a decir certo retraso, porque, bueno, normalmente hasta meses de febreiro ou marzo, pois tampouco se suele intensificar esta tarefa, pois sí que notamos aí non notamos aínda unha demanda moi grande en canto a esas solicitudes para a toma de muestras, sí que levamos moito traballo adiantado en esa parte, pero sí que prevemos que nos vai a quedar máis, non? E despois, sobre todo, para facer acopio de fertilizantes en aquelas parcelas que xa teñen abonados programados do ano pasado ou do anterior, xa para estas campañas, que aínda non se pasaron a recoller ou non se preguntou, non? E aí sí que notamos ese certo retraso que pode vir derivado destas condicións que tuvemos, non? Durante o inverno, e que, bueno, dilataron un pouquiño esta época de poda. Nos queda un pouquiño para rematar podas atados tamén, e a partir de aí, bueno, pois empezar a pensar un pouquiño en traballar sobre o suelo. Podemos arrancar en meses de febreiro, marzo, son os meses normalmente máis fuertes, quizás marzo principalmente, incluso en algún caso nos poderíamos meter no mes de abril, pero, bueno, casos moi puntuales. O ideal, sobre todo por cuestiones logísticas, non? O ideal é que non nos este chovendo, que os terrenos estén ben preparados, que non estén moi encharcados, con moita agua, pero bueno, isto, como todos os anos, pois, bueno, é unha época que vai a pasar, estas condicións seguramente van a pasar, vamos a encontrar unha época idónea para abonar, como aconteceu o ano pasado, nin máis nin menos. Recordo que no mes de marzo tuvemos un mes de marzo moi favorable, moi similar casi ao mes de xuño,
e bueno, o que nos veña por diante, pois, bueno, nos iremos adaptando, non, a eso. En principio, os viñedos están ben, non afectou ao tema dos viñedos a nivel estrutural, digamos, e o que sí, en algunhas zonas sí que quedaron anegadas nestes episodios que tuvemos hai 15-20 días aproximadamente, de moitísima pluviometría, moitísima acumulación de auga, sí que en algunhas zonas quedaron anegados os viñedos. Eso drena rapidamente, no caso de darse a circunstancia de que para de chover, suele drenar rapidamente, co cal, bueno, non debería supoñer un problema, non, para o viñedo. Nada, insistir eso, pensar moito no tema de ir mellorando na medida posible o que poidamos o tema de aqueles aspectos principais en canto á poda se refire. Eso vai a marcar bueno, pois, todo o ciclo vegetativo que temos por diante e, bueno, sobre todo vai a marcar un pouquiño a longevidade da planta, a calidade da produción e a cantidade, non? Aí sí que é importante seguir traballando sobre eso e bueno, tomar estes traballos con calma que bueno, sempre choveu e sempre escampou e vamos a ter tempo de sobra para rematar e iniciar esta nova campaña con orgullo. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Cambados non faltou a súa cita anual coa Feira Internacional de Turismo de Madrid. O Concello levou ata Fitur unha cita xa clásica que este ano dará un xiro ás xornadas dedicadas aos viños escumosos de Rías Baixas. Presentamos algo especial, algo diferente. Sabedes que en anos anteriores viñamos pois cos produtos das Rías Baixas, a cidade europea do viño, sempre unha presentación en torno ao mundo vitivinícola, posto que é o gran produto estrella de Cambados, non? Este ano pois queríamos facer algo diferente, coincidindo que as xornadas de espumosos este ano se van a facer no mes de febreiro, 14, 15, 16 de febreiro, pois queríamos promocionar ese produto e darlle tamén un xiro. Para a súa 8ª edición, as xornadas estrean slogan, unha imaxe novidosa construída ao redor do novo nome, SPOP. Este ano ofrecemos unha imaxe novedosa, unha campaña publicitaria que se chama SPOP, por ese sonido, non, do espumoso, cando se lle está sacando o corcho, que empezan as burbullas, ese seseo e despois, bueno, o pop de cando salta o tapón. Bueno, pensamos que vai a ser unha presentación, xa digo, novedosa, diferente. A cita cos escumosos da denominación de orixe Rías Baixas estrea slogan e tamén nova data. Aínda que sempre estiveron ligadas á celebración do Día Europeo do Enoturismo, o Concello decidiu desprazar a cita ao mes de febreiro, aproveitándoa como elemento desestacionalizador do turismo. É algo que, bueno, que sempre se facía a xornada dos espumosos en torno ao Día do Enoturismo. Este ano pois cambiámoslo de data para precisamente darlle ese xiro que pretendíamos, facer algo diferente e, bueno, xa digo, con un eslogan, con unha marca, con un nome, unha promoción totalmente diferente que esperemos que perdure ao longo dos anos, xa que este ano se van a celebrar pois as 8ª xornadas e de aquí en diante pois esperamos que se poida seguir utilizando esa marca SPOP, que creemos que é unha marca moi comercial. Actuacións, degustacións dos escumosos ou maridaxe con produtos con selo de calidade son algunhas das actividades que compoñen o programa das xornadas, mesturando a promoción coa formación. Además de talleres formativos para hostelería, talleres formativos tamén para as adegas, de como elaborar os viños de pequenos adegueiros, e tamén haberá xornadas formativas para o público en xeral. Haberá show cooking, actuacións musicais e, por suposto, degustación dos produtos da nosa zona da comarca do Salnés. Haberá tamén unhas charlas formativas de como elaborar os viños espumosos, tamén de como servilos, posto que non se sirven ao igual que os demais viños albariños, sempre baixo a man
do Consello Regulador da DEO Rías Baixas, nesas xornadas precisamente pois serán produtos 100% Rías Baixas, maridadas ademais con conservas, con conservas de cambados e coa Real Conservera, tamén promocionando así o noso produto do mar, a nosa gastronomía nesas xornadas. Nestas xornadas participarán 16 adegas de Rías Baixas produtoras de escumosos. Este tipo de elaboración atópase en auxe no mercado da denominación de orixe, que non parou de medrar dende que se comezou a producir no 2012. Que está xa competindo en mercados nacionais e internacionais, xunto con outros espumosos como o cava catalán, os champáns franceses, os prosecos italianos, e a verdade é que é un produto que está tendo unha gran aceptación. A verdade é que é un produto inigualable, posto que, esas características que ten o noso albariño Rías Baixas e tamén, polo tanto, estes espumosos de ser salinos e a súa vez tamén afrutados, pois é algo que o caracteriza, que o fai inigualable. Entón, pois, é un produto, xa digo, que se pode facer un gran traballo ao redor del. A presentación en Fitur rematou, como non podería ser doutro xeito, cun brinde protagonizado por viños da denominación de orixe Rías Baixas. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. O concurso levado a cabo no marco da Bienal Internacional de Cartelismo Terras Gauda Francisco Mantecón para deseñar a imaxe das xornadas de portas abertas das rutas do viño que impulsan a Xunta de Galicia, e as rutas do viño xa ten gañadores. Jesús Barbeito e Álvaro Ortiz son os vencedores entre un total de 61 propostas de 36 deseñadores de 17 países, tan diversos como Indonesia, Estados Unidos, Francia, Brasil, Bulgaria, Polonia e Rusia, así como de diferentes puntos de España. A imaxe das vindeiras xornadas, as novenas, é obra de Jesús Barbeito Rivas de Madrid, e a da edición do ano 2021, as décimas, corresponde a Álvaro Ismael Ortiz Albero, de Zaragoza. O concurso é froito da colaboración entre Bodegas Terras Gauda e a Consellería de Cultura e Turismo para deseñar a imaxe publicitaria da iniciativa desenvolvida por Turismo de Galicia en colaboración coas asociacións das rutas dos viños galegas, Monterrei, O Ribeiro, Rías Baixas, Ribeira Sacra e Valdeorras. O obxectivo é contribuir ao desenvolvemento turístico das 5 zonas vitivinícolas galegas. O certame estaba dirixido aos finalistas e premiados da Bienal Internacional de Cartelismo Terras Gauda, concurso Francisco Mantecón, que no 2019 alcanzou a súa 14ª edición, erixido como certame de deseño gráfico máis relevante convocado por unha entidade privada a nivel internacional. Dende o 2001 participaron máis de 18.000 cartéis chegados dende 100 países de todo o mundo. O xurado do concurso, presidido pola directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, estivo formado polo deseñador gráfico Javier Jaén, Diego Areso, director de arte del País, e Santiago Bacariza, xefe da área de produto de Turismo de Galicia. A Unión Europea flexibiliza a medida de promoción do programa de apoio ao sector vitivinícola español para respaldalo fronte á decisión que Estados Unidos tomou en outubro de impoñer aranceis adicionais do 25% ao viño español. Segundo o Ministerio de Agricultura, o Comité de Xestión para a Organización Común de Mercados Agrarios de Cuestións Horizontais aprobou 2 propostas legislativas que permitirán ampliar do 50 ao 60% o financiamento da Unión Europea aos programas de promoción do viño, modificar o destino destes fondos e prorrogar a duración dos aprobados para terceiros países. A medida fora incluída nas peticións feitas por España a Bruxelas, contando co respaldo de Francia. Ademais, a Agricultura solicitou á Comisión Europea que realice un seguimento dos mercados dos produtos afectados para valorar a posta en marcha de outros mecanismos da Organización Común dos Mercados Agrarios. Segundo a Federación Española do Viño, máis do 90% das adegas españolas vense gravemente afectadas pola imposición destes aranceis, cos que a administración de Donald Trump responde a un conflito de subvencións no mundo aeronáutico.
O Diario Oficial de Galicia publicou unha orde da Consellería do Medio Rural pola que se convocan as axudas para fomentar a elaboración e comercialización de produtos vitivinícolas dotada con 3.570.000 euros para 2020 e 2021. Poderán ser beneficiarias destas axudas as empresas vitivinícolas, as organizacións de produtores vitivinícolas, as asociacións de 2 ou máis produtores e as organizacións interprofesionais. O prazo de presentación de solicitudes para esta convocatoria rematará o 31 de xaneiro de 2020. Serán subvencionables os custos de construción, adquisición ou mellora de bens inmobles, así como de compra de nova maquinaria e equipamentos ata o valor de mercado do produto. Os principais obxectivos desta convocatoria son, entre outros, os de fomentar a agrupación dos primeiros elos da cadea alimentaria mediante a integración das entidades asociativas e o asociacionismo agrario e impulsar os procesos sustentables dende o punto de vista ambiental a través do aforro de enerxía, a eficiencia enerxética global, a utilización de enerxías renovables e a valorización e tratamento dos residuos. Preténdese así mesmo fomentar a certificación ambiental das instalacións das empresas vitivinícolas, a produción ecolóxica e os produtos acollidos a réximes de calidade e os pagamentos de uva por calidade. Outras finalidades pasan por favorecer a innovación e a implantación de novos produtos e novas presentacións polo incremento da dimensión empresarial, a participación dos viticultores e elaboradores na cadea de valor ou impulsar os investimentos en comercialización e a introdución das tecnoloxías dixitais nas empresas. O Diario Oficial de Galicia publicou a convocatoria de subvencións para a execución de proxectos da medida líder do Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia 2014-2020, cofinanciadas co Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural. Trátase das achegas ás que pode optar calquera persoa ou entidade a través dos 24 grupos de desenvolvemento rural do territorio galego para desenvolver proxectos que dinamicen as súas contornas, ben sexan de carácter productivo ou non. Nesta convocatoria, o orzamento das axudas supera os 6,6 millóns de euros en 2 anualidades e está cofinanciado nun 75% polo FEDER, nun 2,5% pola Administración Xeral do Estado e nun 22,5% pola Xunta. O crédito está xa previamente distribuído entre os grupos de desenvolvemento rural seleccionados no marco do PDR de Galicia 2014-2020. Aínda que o prazo de presentación de solicitudes é permanente durante todo o período de execución do LEDER, concorrerán esta convocatoria aquelas presentadas ata o 31 de xaneiro de 2020. As solicitudes de axuda dirixiránse tendo en conta a localización do investimento, o GDR que corresponda e presentaránse no formulario e coa documentación prevista nas bases reguladoras desta convocatoria. Serán subvencionables proxectos de natureza productiva que supoñan a realización dunha actividade económica con fins lucrativos e tamén proxectos de natureza non productiva, consistentes na realización dunha actividade que sexa de interese público ou colectivo. A concesión das axudas tramitarase en réxime de concorrencia competitiva a través de cada GDR e as persoas beneficiarias de proxectos productivos poderán solicitar un anticipo de ata un importe máximo do 50% da subvención concedida. No caso dos proxectos non productivos, esta porcentaxe pode chegar ao 90%. A asignación total da medida LEDER para o período 2014-2020 é de 84 millóns de euros. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas.